O Concello de Meis está de celebración e este luns gozará do día máis grande das festas de San Bieito. Uns festexos que comezaron o xoves e que tiveron o domingo un dos seus eventos máis agardados, a Festa dos Callos. Esta cita atrae a miles de persoas de toda a comunidade para degustar o prato estrela de Meis. Tan ricos, para ser así feitos un montón tamén. Pero o callo é como... Os callos é como o carneiro. Sabe mellor feito nun día comido no día seguinte. Están riquísimos, moi bons. Que están buenos, mas hasta darlle así para que poidan conocer o ayuntamiento tamén daqui de Meis. Está moi ben, para nos, por lo menos gústenos. Para nada. Quen diga o contrario minte. Os callos sempre veñen ben, con 40 grados e con 20. Dende o Concello cualificaron a festa como un éxito. Sinalaron a importancia para Meis de poder volver a xuntar a toda a veciñanza no campo da feira e destacaron a labor dos organizadores e da cociñeira. A súa estimación é que se venderon unhas 5.000 racións de callos. Sí, foron en este ano 600 kilos de garbanzos. Y bueno, levamos xa varias semanas traballando porque, como decía, bueno, despois dun tempo de parón, pues sempre tes medo que se te olvide algo. Pero bueno, por agora está indo todo ben, fai moito calor, pero a xente está vindo, que é o que queríamos e creo que vai ser unha xornada moi bonita. A Festa dos Callos tamén conta coa colaboración da Deputación de Pontevedra. Dende a Administración Autonómica destacan a importancia destas festas gastronómicas para continuar potenciando a provincia. Porque reforza esa idea que ten a xente que nos ven a visitar, non? Que aquí se come ben e ademais unha gastronomía moi diversa, non? Por lo tanto, é fundamental que sigamos apostando por estas festas. E aparte, as festas tradicionais, non? Que tamén falan da nosa historia, do que fomos, do que somos. Eu creo que é moi intelixente manter este tipo de festas. A música tamén é parte importante das festas de San Bieito. Ao longo da fin de semana actuaron orquestras Kiko Veneno e a Duende Neta. Este luns a actuación correrá a cargo de Crónicas del Pop.